12 de setembro de 2025. Especialistas en astronomía detectan algo inconcebible. Una estructura gigantesca avanzando rápidamente do espacio profundo. Seu rastro se extendendo por 5 veces o diámetro de uma loachella, superando cualquier cosa observada desde Oumuamua. En pocas horas, segundo intruso he verificado. Ambos se dirigindo ao Sol para una pasaje próxima con apenas semanas de intervalo, más surgindo de puntos opostos do firmamento. As probabilidades desa dupla chegada cósmica SAO, navis ao dos peritos, simplesmente astronómicas. A narrativa oficial fala de cometas gemeos. No entanto, as probas sugieren algo meticulosamente projetado. Enigma mayor agora adentrando noso sistema solar como una finalidade que ninguén decifra. ¿Trátase de accidente interestelar ou o inicio de una manobra secreta activada por nos mesmos? A explicacao comeca exactamente aquí. No día 12 de setembro de 2025, o instrumento Sansuandana BSH capturó una imagen que paralizó os astrónomos. Novo corpo celeste, luminoso e inconfundible, cortando o sistema solar. Logo enseguida, os primeiros dados comecarán a fluir. Rastro que se alongaba por quase 2,5 grados no ceu, equivalente a cerca de 5 veces a largura de uma loachella. Esa dimensao e inédita para cometa recién descoberto. As medicoes fotométricas iniciais o clasificarán en magnet en 7,4 brillante o suficiente para ser visto en telescopios caseiros modestos e até en algúns binóculos. A informacao se espalou rápidamente, e astrónomos amadores correrán para validar as deteccoes dos satélites. Na Australia, apenas 2 días após o alerta da satélite, observador registrou unha foto impresionante do astro. Uma faixa de luz tao extensa que quase escapaba do cuadro da cámara. Até 13 de setembro, a União Astronómica Internacional o oficializou, batizando o de C/2025 R2, designacao SW en homenaje ao instrumento que o identificou primeiro. Nun fin de semana, tanto profesionais cuanto amadores estaban fixados nese fenómeno, compartilando fotos e dados de brillo entre continentes. O tamano inmenso e o fulgor intenso geraran unha ensurrada de hipóteses. A maioría dos cometas achados na era contemporánea e tenue, demandando equipamentos potentes para cualquier vislumbre. How SW era accesible a quen subese a direcao certa para observar. Seu rastro fatiando a constelacao de Virgen e se intensificando a medida que se aproximaba do Sol. A resposta inicial nao se limitou ao entusiasmo. Foi incredulidade pura. Iso nao era mero visitante gelado das bordas externas. Os dados nao se alinean con precedentes recents. Conforme os relatorios se acumulaban, unha certeza emergía. O Swan dominaba físicamente o interior do sistema solar de forma nao vista desde os tempos de Alebop ou até antes. A rede de amadores, geralmente os pioneiros en notar variacoes de intensidade ou condutas estranas, já discutía o que podería impulsionar o rastro tao alongado e radiante. Por enquanto, o astro era simplesmente grande demais, vívido demais e veloz demais para ser desconsiderado. E en cuanto os telescopios globais monitoraban súa trayectoria, aínda gacao evoluiu de súa identidade para o motivo de súa aparicao agora, ese cronograma era apenas o prenuncio de enigma ben máis peculiar. C/2025 R2, agora batizado oficialmente como Swan, nao é o único recén chegado chamando a tencao neste outubro. Poucos días antes de súa detectao, o outro corpo, 3/Atlas, já se aproximaba, vindando de UM7 totalmente distinto do ceu. A rota do Swan remonta por Acuario, en cuanto o Atlas ingresou pela direcao de Sagitario. Nun mapa estelar, eses vetores de entrada están afastados por máis de cuarto da esfera celeste. Contudo, ambos os objetos están programados para atingir seu perihelio o ponto máis próximo do Sol dentro de unha janela de apenas 10 días. Para o Swan, iso ocorre por volta de 20 de outubro, a cerca de 150 miloes de km do Sol. Para o Atlas, en 17 de outubro, 3 días antes, rocando o Sol a aproximadamente 203 miloes de km iso posiciona seus perihelios a apenas ans 50 miloes de km de distancia, máis perto do que Marte jamais se aproxima da Terra. Nao se trata só de datas coincidentes.
A configura KO e notable. Ambos seguen órbitas altamente inclinadas, como trajeto do soan desviando maíz de 60 grados da eclíptica e o do Atlas oase perpendicular ao plano planetario. Seus ángulos de chegada sao tao dispares que, por puro acaso, as chances de ambos atravesaren o interior do sistema solar oase simultaneamente e a distancias solares semelantes sao mínimas ao extremo. Astrónomos especializados en cometas de longo período e objetos interestelares están habituados a chegadas aleatorias, espaladas pelo calendario con perielios distribuídos ao longo de meses ou anos. Mas aquí, os dois astros máis luminosos da década convergen para o Sol en sincronía aproximada, cada de canto oposto do ceu. O momento agrava o misterio. En cuanto Swan e Atlas realizan súa pasaje máis próxima do Sol, os telescopios terrestres fican cegados de fato. De 8 a 18 de outubro, o brilo solar obstrui a visao direta, gerando período de escuridao que engloba os días cruciais en que cualquier conduta anómala sería máis evidente. Así, o instante de maior proximidade tanto como Sol cuanto entre si ocorre exactamente fora do alcance, con NOAA como observadores terrestres acompanaremos eventos en tempo real. Para que dois objetos así, oriundos de pontos tao distantes no espaco, alcancemo perihelio en intervalos de apenas días e a distancias solares prácticamente idénticas, tudo iso en unha fase en que o propio Sol os oculta da visao, vai contra as probabilidades normais do acaso. No jargao da dinámica orbital, iso configura o corredor, unha estreita brecha no espaco-tempo que os dois ocupan simultaneamente. Seja mera coincidencia, unha conecao oculta ou algo deliberadamente projetado, a que está o segue en aberto, mas a mera configuracao geométrica ja basta para deixar até o astrónomo máis cético en dúbida. O 32/diagonal Atlas chamou a tencao inicialmente nao pela luminosidade, mas pela forma como desafiou as normas establecidas. Espectrógrafos iniciais do grupo de laboratorio Atlas Spec detectaran algo alarmante, corpo composto mayoritariamente por níquel, con tracos oase nulos de ferro na composicao. Iso contradizo que se sabe sobre cometas, que típicamente exhiben misturas de ferro e níquel en seus vapores. A afirmacao era tao surpreendente que varios laboratorios exigiran unha verificacao inmediata dos dados. Unha controversia de calibracao que se espalou por fóruns de astronomía e gerou unha serie de análises independents. O embate só se acirrou como a leva seguinte de observacoes. En vez da asignatura clásica de vapor de agua, a como do 32/diagonal Atlas liberaba dióxido de carbono en niveis 5 veces superiores aos da agua. A lina de 4,3 microns do CO2 dominaba todos os espectros, en cuanto o H2 o mal se destacaba do ruido. Iso é incomún, mas nao inédito en cometas de origens frías. O que nao se explicaba con facilidade era o padrao no rastro. Observadores que monitoraban o movimento de Atlas identificaran unha sequencia. 3 aceleracoes distintas, separadas por cerca de 2 semanas cada unha, sempre alinadas a unha alteracao abrupta na sonar do rastro. O primeiro impulso foi registrado en 29 de julho, o segundo en 14 de agosto. Dados fotométricos revelaran aumento súbito no brilo, como a inclinacao espectral mudando de avermelada para oase neutra, e depois revertendo. Eses pulsos denominados delta 5 nao eran suaves, como o empurrao gradual do aquecimento solar. Eles surgían de forma repentina e depois disipaban, como se o objeto tivese ativado o propulsor. Revisores pares contestaran, alertando para posíveis desvíos de calibracao ou erros sistemáticos ocultos. No entanto, a equipe do laboratorio Atlas Spec defendeu os resultados, sustentando que o momento e a intensidade dos pulsos coincidían entre observatorios independents, do rede de rastreamento a ver a rede de telescopios distribuídos de Bill Gates. Os valores nao se ajustaban ao comportamento típico de degaseamento. A composicao de CO2 no rastro variaba en armonía con cada aceleracao, efeito que algúns batizaran de modulacao de mistura propulsora. O que de fato agitou os boatos foi a estimativa de energía. Se as aceleracoes observadas fossem auténticas, a fonte de potencia interna de Atlas precisaría gerar algo na casa de 10 gigawatts, equivalente a producao de 10 usinas nucleares de grande porte. Iso excede en moito o que cualquier núcleo cometario conocido pode fornecer.
Avisao convencional ainda sustenta que procesos naturais explican a maior parte dos dados, masas lacunas, sobretudo o espectro rico en níquel e as aceleraco SM etapas, mantén viva a idea de objeto artificial. Por enquanto, o dossier da anomalía Atlas segue en aberto, con cada novo conjunto de informaco es alimentando tanto o ceticismo cuanto as conjecturas. O C/2025 R2, agora conocido apenas como SWAN, ocupa unha categoría aparte. Os dados con tama narrativa. Rastro que se estende por 2,5 graus, pico de brilo que compete como os melores cometas do último século e núcleo que, caso as projecoes máis ousadas se aproximen da realidade, podería estar emitindo 10,000 gigawatts de energía. Iso supera a capacidade total da rede eléctrica global e Bahía Len. Mas nao e soa magnetin que desperta debates. Sao as alegacoes vindas das margens da comunidade astronómica, sugerindo que Swan é blindado, protegido e energizado de maneiras que desafiamos limites da física actual. Os primeiros murmurios surgirán como os dados de refletancia. Núcleos cometarios padrao dispersama luz solar de forma previsível, mas o núcleo de Swan reflete como unha asinatura metálica nítida. Algúns espectroscopistas amadores defenden que iso se asemela nao apenas a níquel, mas a unha liga de níquel e cobalto, materiais seleccionados na Terra por súa resistencia e durabilidade contra corrosao. O termo casco de níquel cobalto comecou a circular en salas de chat e podcast nocturnos, impulsionado pela teimosia do objeto en nao se fragmentar ou enfraquecer a medida que se aproximaba do Sol. Enseguida, vierán relatos de unha irregularidade óptica, halo prateado persistente ao redor do núcleo, que variaba en configuracao e intensidade. Para certos observadores, iso evocaba unha envelón de plasma, unha especie de escudo electromagnético capaz de repelir o vento solar e detritos cósmicos. Daí surge o apelido de fortaleza. Diferente do 32/Atlas, que se comporta como drone rápido, manobrável e estranamente eficiente, o Swan se mostra como tanque, lento, constante e aparentemente indestrutível. O rastro, ja recordista en Stensao, exhibe impulsos micrométricos que contradicen modelos simples de degaseamento. Análisis fotométricas indican pequeñas variacoes rítmicas na direcao do rastro, como se o objeto estivese ajustando súa trayectoria. Con bursts precisos de plasma. Cada pulso se manifesta como pico na curva de brilo, e o padrao se repete como unha periodicidade que dificilmente pode ser atribuída a erupcoes aleatorias na superficie. Os dados orbitais tracen máis unha camada de complexidade. Swan segue unha trayectoria que o leva ao redor do Sol a cada 22,554 anos. Ciclo tao extenso que roca ao final da última era glacial. A implica cao e impresionante. Se ese objeto for de origen artificial, ele está en roteiro predefinido a máis tempo do que a civilizacao humana existe. E, no entanto, ele surge agora, ao mesmo tempo que Atlas, no mesmo corredor solar, durante o período en que os telescopios da Terra fican ofuscados pelo Sol. As probabilidades de todos eses elementos se alinaren por mero acaso sao ínfimas. Tudo iso alimenta unha convicta o crescente de que Swan nao é apenas máis cometa. Súa luminosidade intensa, as sugestos de blindagema bancada, o posíbel casco reforcado e a magnetin de súa emisao energética o tornan o corpo celeste máis imponente a penetrar o sistema solar interno en tempos recents. Seja unha fortaleza, unha sonda ou algo completamente diferente, Swan obrigou os astrónomos a reformular as normas e escancarou as portas para hipóteses que antes habitaban apenas a ficta o científica. Todas as anomalías principais registradas para Swan E3/Atlas mudaran o foco da discusao de o que eses corpos sao para o que eles poderían estar facendo. Cuando dois objetos masivos, con retorno a cada 22,554 anos, o outro en órbita hiperbólica, posiblemente interestelar, chegan moase simultaneamente, as chances de coincidencia pura despencan. O momento, a configuracao geométrica e a janela de blackout solar impulsionaran unha serie de ideas sobre misoes. Unha delas parece oase rotineira, pelo menos en padroes cósmicos, unha operacao de manutencao programada ou reabastecimento. Nese enredo, o Sol funciona como unha parada para reabastecimento.
Ambos os objetos podrían ser projetados para captar energía solar ou campos magnéticos para recarga, transferencia de dados ou até uma verificacao de sistemas. Anocao nao e absurda no planejamento de misións espaciais profundas. Na Terra, sobrevoos solares sao comuns para asistencias gravitacionais e ganos energéticos. Se eses forem sondas, o Sol é o local lógico para repe estoques ou trocar informacoes. Outra especulacao é ben menos pacífica. A aproximacao próxima podería ser uma intervencao, UM encontró para resgatar ou desativar uma unidade defeituosa, ou tal vez UM confronto entre faccoes rivais disputando UM recurso. Os niveis de potencia calculados para cada UM Atlas en torno de 10 GW, soan en impresionantes 10. 000 indican reservas de energía suficientes para manobras activas, nao apenas deriva pasiva. Aceleracoes graduais e modulacoes na cauda de Atlas, junto a pulsos de microempuxo en Swan, sugeren UM grau de controle compatible con UM perfil de MISAO, e nao con degaseamento aleatorio. A tamén o cenario de unha cadella de auditorias. Oumuamua en 2017, seguido por Atlas e agora Swan, podería ilustrar respostas crescentes ás transmisoes de radio da Terra ao longo de UM século. Cada nova chegada sería unha sonda máis elaborada, enviada para investigar, coletar dados ou intensificar o contacto. En todos eses esquemas, o Sol nao é mero pano de fundo. LEONO de energía, o ponto de encontro, o farol. As probas nao resolven a controversia, mas impoem unha nova indagacao. Se iso for unha MISAO, qual é o objetivo dela? Uma órbita de 22. 554 anos vai alén de UM mero dado e UM gráfico. E UM ciclo que penetra fundo na última era glacial, cuando o mundo era completamente diferente do actual. Por volta de 20. 000 AC, geleiras cobrían grande parte do hemisferio norte, e o clima mudaba de formas que moldaran os primordios da civilizacao humana. Esa mesma época deixou rastros nos núcleos de gelo da Groenlandia e da Antártida, onde camadas de poeira e minúsculas alteracoes químicas apontan para eventos drásticos repentinos no ceu. Algúns estudiosos notaran que esas camadas coinciden con épocas en que cometas de longo período brillantes poderían ter pasado, deixando naos o detritos, más narrativas que ecoaran por Heracoes. No cerne desa concepcao está UM local chamado Gobekli-Tepe, UM sitio no sudeste da Turquía erguido a máis de 11.000 anos. Seus pilares de pedra sao esculpidos como animais e símbolos abstratos, mas entre eles a motivos que certos intérpretes ven como trajetorias de corpos celestes, tal vez até cometas. UM punado de teóricos sustenta que esas gravuras registran ciclos moito alén da vida humana, posiblemente asinalando o retorno de algo como Swan. A visao dominante e ben máis reservada. Arqueólogos e astrónomos alertan que esas ligacoes sao, no máximo, conjecturais, baseadas en padroes que poderían ser mera sorte. O debate é acalorado, con detractores destacando que nenhuma evidencia directa conecta eses monumentos antigos a ciclos astronómicos específicos. Aínda así, o alinamento temporal é difícil de desconsiderar. Se Swan de fato retorna a cada 22. 554 anos, súa última pasaje en pelo sistema solar interno teria ocorrido ben cando o mundo saía do dominio dos glaciares, en un instante en que a cultura humana daba os primeiros pasos para erguer monumentos e observar os ceus. Se iso é mera casualidade ou algo máis profundo é uma que está aberta, mas iso adiciona unha camada de resonancia mítica ao evento já extraordinario por si só. No final das contas, a narrativa de Swan vai alén de meros cálculos ou trajetorias celestiais. Ela evoca a chance de que os visitantes máis raros do ceu sempre tenamse entrelacado co más orixens da nosa propia historia. De 8 a 18 de outubro, todos os grandes observatorios terrestres enfrentam unha interruptao total. Os cronogramas oficiais registran ese período como tempo de conjuncao solar, mas, nos bastidores, as limitacoes se estendem aínda máis. Memorandos internos do Comando Espacial do SEUA e da Agencia Espacial Europea instrúen as equipes a paralizar en cualquier uso de radares e imagens de alta resolucao tanto de Swan cuanto de 3/diagonal Atlas durante ese bloqueio. Algumas sugestoes de monitoramento alternativo sao rejeitadas sen justificativa. Pedidos por dados brutos sao discretamente redireccionados ou postergados.
poucos avaliadores de alocacao de telescopios, falando anónimamente, menciona mordens explícitas para evitar declaracoes públicas sobre cualquier dos objetos AT de pois y helio. O desfecho silencio imposto justamente cuando eses dois visitantes máis peculiares en décadas atravesam o brilo solar, restando apenas unha estreita rede de astrónomos independents e grupos amadores para cobrir o veicio. Cuando as directrices de Blackout chegan, os canais oficiais calam a boca, mas as redes de entusiastas nao. Bill Gray, rastreador experiente famoso por seus cálculos orbitais de código aberto, moviliza unha rede dispersa de astrónomos caseiros e observatorios menores. Seu apelo ecoa por fórums públicos e salas de chat criptografadas, mantenamos telescopios apontados para o firmamento, registrem cada tremulacao e compartilemos dados cruzantes que sumam. O colectivo de rastreadores Aberro, na España e en Portugal, inicia juncao de feeds de sensores de campo amplo, en cuanto vazamentos de grupos privados de astronomía indican esquemas improvisados para driblar o blackout con telescopios de radio e até satélites meteorológicos adaptados. Como agencias gobernamentais caladas e grandes observatorios sob cuarentena, o esforco popular vira a única barreira contra o vacuo completo de informacoes. Cualquier como telescopio, unha antena de radio ou software de rastreamento aberto pódese envolver. O período de blackout nao era só obstáculo, era o chamado. Se voce busca respostas, agora faz parte da cacada. Cuando Swaneatlas reapareceren, os primeiros indicios poden vir de quintal cualquier, nao de laboratorio estatal. Os fatos estao aí, evidentes. Dois objetos anómalos invadiram o sistema solar interno en conjunto, desafiando probabilidades estatísticas e gerando dúbidas que nenhuma agencia resolveu.